Se non marcamos que isto é Camariñas, que se define de todo isto, porque non hai unha lei que está aquí de lado, non vai. Pero mandamos, chicos, os que sea todo isto. E esa raya, por un lado, non se pode edificar, e por outro sí. E iso a xente tendo que entender. Non todo o mundo vai poder edificar onde un queira. Eso está totalmente prohibido porque se non nunca fixeríamos un planeamento urbanístico. Porque todo o mundo é dicir, coño, a foto non está o plan urbanístico feito. Pois mira cantos anos levamos. Sí, levamos, pero si hoxe temos unha casa aquí de un baixo e dentro dun ano xa temos de baixo máis dous, chega un momento que hai que modificar ese plan, porque xa é baixo máis dous. Porque depois habrá que levar a liña de continuidade cas outras casas. Depois, outra vez, outro que non hai ninguna casa e fixo un baixo. Nunca se fará. Hai que parar, chega un momento que hai que parar. No momento que tea a aprobación inicial do plan, que será lá para febreiro, espero que para febreiro, eu me equivoco en marzo, non sei, pero os cálculos que temos desde a empresa e os técnicos di que en febreiro podemos ter a aprobación inicial, aí párase de dar licencias urbanísticas. Hasta construir nas zonas urbanas que estean catalogadas con nivel 1, pode-se construir baixo máis 1, con un máximo de altura de 7 metros. Estamos en normas de senón nunca se fixerá un plan. Son cousas que é importante que sepamos todos, que moitas veces sempre hai o ron do interesado. O interesado sempre dice, mira, aquí non se pode, en tal, noutro sitio sí, en outro lado tamén. Bueno, eu estes días